que temos terra, pero hai zonas nas que están pasando xa apretos grandes porque a comida que tiñan po inverno xa consumiron toda. Eu, no meu caso, podo contar o meu caso particular, levo máis do 50% da comida que tiña po inverno, que nesta época non consumía ninguna, quer dizer, a miña vaca está en extensivo e neste tempo non utilizaba ningún tipo de comida, e estou na gastando toda. Este paso non chegaremos nin a Navidad, quer dizer, tanto é así que estamos sembrando cereal para ver se podemos facer en primavera, se o inverno ven máis ou menos suave, e entón, a ver, as ganaderías están xa no límite, porque os precios seguimos cos mesmos precios de sempre, quer dizer, estamos falando de ternera galega suprema, e estamos vendendo sobre 4,50 €, 4,60 € o kilo, que son os mesmos precios que se vendían hai 20 anos. No tema das axudas, eu na última PAC, que eu teño comentado máis veces, pois igual perdín unha media de 10.000 € ou máis, que na última reforma da PAC, que é unha burrada. Vivir no rural e vivir no pueblo, que eu prediquei sempre vivir no pueblo, porque podía vivir na vila e vivo no pueblo, e ten uns costes, porque eu teño fillos, non hai servicios, e entón para darlle aos meus fillos as mesmas oportunidades que ten os fillos da cidade, teño que desplazalos todos os días. E para desplazalos ten unhas costes que non estou tendo. E entón, estou chegando á conclusión, alguén que volveu ao rural despois de vivir na cidade, como fun eu, estou chegando á conclusión de que estou dicindo aos meus fillos o mesmo que me dixeron a mí os meus pais: vai todo rural. E é triste. É triste que tiñas que decir aos fillos, despois de querer no rural, que se vayan do rural. Cando ten unha explotación máis ou menos que sería... Porque non se nos valora, non só por o produto de calidad que temos, sino por o servicio que lle facemos á sociedade. Quer dizer, nas zonas onde hai gandería non ardeu. Nas zonas onde hai lameiros non arden. Onde hai desbroces non arden. Quer dizer, facemos outros servicios que nos tiñen que ser compensados e que non son compensados. Cando a fauna salvaxe, que é outro dos problemas que temos, ataca os nosos rebaños e nos merma, tampouco nos compensan. Porque, sí, cando salen na televisión a conselleira ou o presidente falando das axudas, son a leche, pero despois na realidade tardas 2 anos en cobrar e cobras por un becerro valorado en 500 €, cobras 100 e pico euros. Iso, no caso de que, bueno, de ter 5 ou 6 inspeccións para que valoren que si ali estuvo o lobo, que é difícil ver que ali estuvo o lobo, e entón, quer dizer, enfrentámonos ao mogollón de estábamos no límite, e a seca e a xeada acabaronnos estános acabando de rematar. En canto ás axudas que saliron agora, pode facer balsas e comprar cisternas e comprar... Se a auga está a 10 km, de que vale que me subvencione unha cisterna? Se me teño que desplazar todos os días a buscar unha cisterna de 3.000 litros de auga que as miñas vacas consumen nun día a 10 km, non é viable. E facer balsas? E onde faz as balsas se os pantanos están secos? De que vale facer balsas? As balsas aguantarán hasta o mes de abril ou o mes de maio. E que pasará no brao? Se os pantanos secaron, secarán as balsas tamén. Quer dizer, se non me subvencionan facer pozos ou outro tipo de medidas, non sei realmente para que me valen. Entón, vamos, eu antes lle comentaba cando viñamos para aquí, que a mí dá a impresión de que somos a última xeneración que vai a sobrevivir no rural. Porque toda a xente que se está incorporando, sí, estás incorporando xente xoven, claro que está incorporando xente xoven na agricultura e na ganadería, pero casi toda en agricultura industrial. Se non, mirar a ver canta xente se incorporou en agricultura extensiva ou en agricultura ligada á terra. Moi pouquiña, quitado algún pataqueiro, que, bueno, o resto todo son granxas industriales. Por que? Porque a xente pode vivir na vila ou na cidade e desplazarse a traballar á granxa. Entón, é triste porque co desmantelamento dos servicios, co desmantelamento porque, claro, quítanos o médico, quítanos o transporte, a última medida foi quítanos o transporte, quítanos os colexios. Como unha persona xoven pode vivir no rural e plantexarse vivir no rural en Chandrexa de Queixa, en Monte de Ramo, en Viana do Bolo? Como se vai a plantexar unha parexa xoven ter fillos e que lles ofrece aos fillos, quitado a alimentación, que lles ofrece a la arriba? Non lles ofrece nada. Non lles ofrece nada. Quer dizer, se eu son unha persona xoven que apostei por o rural no seu momento e volvín e tuve fillos no rural, e eu vivo a 20 km de Xinzo, que decir, bueno, a menos, a mellor a 15 km de Xinzo, que está ao lado, imagínate se teño que vivir en Rebordechao, que me chega a levar á vila máis cercana, 1 hora ir e outra hora volver. Como podo levar os meus fillos
a clases particulares, como le podo levar os meus fillos a facer actividades como fan o fillos de calquera persona que vive na cidade. E iso non hai compensa. E entón, o rural, a este paso, eu creo que non hai un plan. Bueno, realmente sí creo que hai un plan, e antes lle comentaba. E o plan é votarnos. Votarnos do rural é o plan. Eliminar os poucos que quedamos, porque así estarán as terras libres para facer minería e para plantar, seguir plantando eucaliptos e para seguir plantando piñeiros. E nada máis, é un pouco máis o que teño que decir.